de gaitas posible e de todos os xeitos. Decía que este fin de semana estuve un encontro de gaiteiros do sur de Portugal. Falaba con os campoñales italianos respecto a esta música opresentena, como que formaba parte do manuscrito de Londres. Non, iso é música tradicional italiana. E dixen, iso é de gaitas posibles. Músicas que pasaron desde a Idade Media ata as músicas populares sin ningún tipo de inconveniente. Dito isto, esta primeira parte que vamos a facer vai consistir neste saltarelo que fixemos, logo, ahora vos ter só unha estampita real do manuscrito do rei, logo faremos xa unhas pequenas danzas medievais anónimas, acabaremos esta pequena primeira sección con unha música con gaita de cana, non? Por darle tamén un sentido organolóxico de falar das gaitas cilíndricas de sonoridade reducida, etc. Prometo non falar máis, mas non coma nada.
acabaremos despois en unha parte de música cercana a música contemporánea. Ben, o que vamos a facer agora é unha viaxe que parte dende Ortigueira. Vamos a facer unhas músicas dun inmenso gaiteiro, un inmensísimo gaiteiro de aquí de Ortigueira, que era conhecido para Paz. Tócame un pouco na parte emocional, porque o meu bisavó era gaiteiro dos barcos de Mañón, aquí o Ladín. Sempre decía, o versito ten unha nota máis que a mí no punteiro. Eu lle decía, que nota sería ese que tocaba o versito? Vendo un pouco as características da súa música, que sexa a dualidade, se o humor ese, non? Tan característico da súa muller de Freixido e moitas outras. Dende aí vamos a ir a emigración a un dos repertorios do outro inmenso gaiteiro que residía na Argentina, que era do Pazo. Despois diso, continuaremos con outra música de mestres. Estou valiente hoxe. Música de Don José Paredes, un gaiteiro da zona da Fonsagrada, que tiña unha forma de tocar moi especial, a mí chamaba moito a atención. De feito, cando foi de montar este repertorio, dicíalle a Ramón, escoitache como Paredes? Non vai escoitase, eu xa toquei con Paredes, e segundo, para o atrevimento que teño eu aquí, para facerme tocar este repertorio, con que xa tocou co inmenso mestre Paredes. Despois, foi unha obra só, e xa unhas miniaturas para concluir, que son, chamanse Viveiro 1540, que describen, a xente a música non describe nada, pero intento o gran incendio que hubo nese ano é o mesmo motivo previsto dende as diferentes portas da vida, non? Entón, é un pouco como o xornil do teléfono abriado, non? Como vai cambiando o mismo feito. Nada, dar as gracias ao Festival de Ortigueira, a Ángel que estás aquí, que se non fora por ti, sei que non estaríamos hoxe aquí. Sei que tiñas un tal de sitio, pero que se fixeche chegar ao Concello de Ortigueira, ao párroco, a Francisco Javier, que estuvo disponible para todo, máis que esta música tiña que ser neste espacio. Eu, cando surgiu esta posibilidade, xa o pensei como que ten que ser así, non podía ser de outro xeito ni noutro espacio diferente, non? Ten algo especial, además, unha sonoridade fermosísima esta iglesia. Bueno, con isto, dar as gracias a xente que estuvo comigo nesta loucura, que foron Antía Fernández a favor,